Bo día a todos e a todas. Comenzamos hoxe a quentar motores xa para o Camiño Xacobeo, este Camiño Xacobeo, este ano Xacobeo, adiado o ano 2022 por a pandemia, non? Ben, quero dar as grazas a Valentín e a Rafa, da empresa Aba Origine, digo ben, non? Polo traballazo que ten feito, e por suposto quero dar as grazas a Tino Lores, porque se falamos de Camiño de Santiago e falamos de Xacobeo, ten que estar con nós. Vou presentar o Camiño contado. De entrada vai o vídeo, xa ou non? Vale, vai o vídeo que é unha píldora do que imos falar despois e do que consiste este proxecto do Camiño contado. Que era o sitio por onde saía o Camiño de Santiago. E que por él precisamente puderon vir os peregrinos. Da Basílica de Santa María Maior de Pontevedra. Da Virxen do Camiño, moi preto de aquí. Que daba benvida aos peregrinos que chegaban á cidade. Conta a lenda que foi onde se topou a imaxe do santo. Que unha vella habita a pedra cando Santiago Apóstol pasou pola cidade. Aquí facían rituales de os bauticeiros. Deste santo, entonces, o que fai é quitar o mal de ollo. E la teníamos en casiña, bendecida. Velas acendidas en honor das ánimas. Eso está para todos os peregrinos que podan facela. Realmente era un santo con moita devoción. A vaca a San Cibrán, é que hai que levar a vaca a San Cibrán. Eu, por non deixarme solo na casa, levaronme comigo. Outra riqueza, que é a riqueza faunística ou ornitolóxica. Para os camiñantes, os peregrinos do camiño portugués. Disfrutémolo todos. Proxecto. A iniciativa, estamos a falar de patrimonio inmaterial, porque o Camiño de Santiago é algo máis que un camiño relixioso, como decía o vídeo, é un camiño de natureza, é un camiño de patrimonio inmaterial dentro do Concello de Pontevedra. Estamos acostumados a ver ese Camiño de Santiago pola Rúa Real, polo casco urbán, pero hai unha riqueza en todas as parroquias que debemos potenciar. Claro, que un te falaba con Valentín e me dicía que eu pasei polo río Tomeza, por un traxeto dese camino alternativo que temos pegado ao río Tomeza, pero claro, eu non sabía que, por exemplo, hai unha poza da Moura, e falábame do rachador. Entón, estas lendas, este patrimonio inmaterial do que falaba antes, é fundamental que sexa coñecido nesta liña que imos a xogar dende a Concellería de Turismo, que é cambiar tamén ou aportar nas visitas guiadas habituales no casco urbán, visitas guiadas polos traxectos do Camiño de Santiago, dar esa opción aos turistas, aos visitantes e incluso a ciudadanía de Pontevedra, que falta o coñecemento deste patrimonio inmaterial, destas lendas, do que ocurre nese camiño que pasa polas parroquias e que nos parece fundamental, como dicía, que se mostre, que se coñeza el. Como vai a ser? Pois nunha páxina web cunha selección dos tesouros tanxibles e intanxibles máis significativos. E como veíamos no vídeo, será
pois coa voz da xente, dos peregrinos, dos viaxeiros que pasan, tamén é da propia xente das parroquias que contan, non? Bueno, teño que decir que esa plataforma web, evidentemente, van a ser pequenos vídeos, ficha descritiva, fotografías e peza audiovisual de cada veciño ou veciña que contará a lenda, que contará o que ocurra aí nese treito do Camiño de Santiago que pasa polas parroquias. Pero, evidentemente, esa plataforma web terá un enlace, bueno, vou deixar despois a Rafa e a Valentín que falen dos temas técnicos, pero terá un enlace directo, como non pode ser de outra maneira, esa páxina web, esas redes do Concello que están recén, non vou dicir estreadas, pero sí postas no día, que as redes e a páxina web de Visit Pontevedra, non? E pola miña parte nada máis. Bueno, sí, xa anuncio que prometín facer un pequeno traxecto do Camiño de Santiago con eles, dese camino prometido, Tino, dese camiño que pasa polas parroquias. Pequeno, por favor, pero sí que vou facelo, bueno, resaltar eso, que o camiño é algo máis que un camiño relixioso e que temos que coñecelo, non? Así que non sei se quere falar Valentín, Rafa, despois doulle a palabra tamén a Tino, non? Pero, quen queredes falar, os dous? Veña, pois veña. Bueno, escoitadesme ben, porque coa voceira se amortece un pouco o son. Antes de nada, quero agradecerlle a Concelleira, a Concellería de Turismo, por ter promocionado proxectos deste tipo que se saen un pouco do habitual, no sentido que poñen o acento precisamente nos contidos culturais, no patrimonio inmaterial, que creemos que é fundamental como dinamizador non só social, sino tamén económico e cultural, non? E tamén como un factor de desarrollo identitario e de reforzo, incluso, sirve de empoderamento para a propia comunidade. O Camiño de Santiago é un camiño, é unha especie de lienzo sobre o que se foron construindo ao longo de xeracións distintos relatos, non? Entón, podémoslo entender como un gran relato, non? Como un eixo vertebrador dunha serie de elementos patrimoniais, por lo tanto, culturais, que xeración tras xeración se foron construindo nos lindeiros desta gran vía, deste gran itinerario cultural. Hai que lembrar que o Camiño Xacobeo foi o primeiro itinerario cultural que se declarou, non? Por lo tanto, itinerario cultural, quer dizer, non é a ruta del bacalao, é un itinerario que se fundamenta no valor cultural e patrimonial. E ese foi o principal foco de atención deste proxecto, poñer o acento en todas esas historias, relatos, contidos culturais que están depositados nos propios veciños do Concello de Pontevedra, que son os transmisores, os legatarios e tamén os que acollen os miles de peregrinos que percorren o noso Concello cada ano, para darlles voz e poñer en primeiro plano o relato. Neste tempo das telecomunicacións e da distancia creemos que é fundamental recuperar esa oralidade. A xente que visita, que fai o Camiño de Pontevedra, ten información de sobra en guías, en redes, información técnica sobre os monumentos, pero o que faltaba era as historias, non? Somos un pobo oral, necesitamos esas historias, e aí é onde entra en xogo os veciños, as veciñas, obviamente, historiadores, xente da propia vila, os colectivos sociais que teñen un gran protagonismo e que eles mesmos contan o que lles parece interesante de todo ese mundo cultural que rodea este camiño, non? De forma que quen veña a visitarnos non considere Pontevedra un lugar de paso, senón un lugar para quedarse, precisamente por toda esa riqueza que ten. Nós, antes de facer o proxecto, entrevistamos algúns peregrinos, e de feito, durante o proxecto, durante a grabación, entrevistábamos. Entón, cruzáchedes Ponte Sampaio, que é a porta do camiño en Pontevedra. Sí, sabedes isto? Non teñan nin idea, non sabían nin siquiera, por exemplo, que en Ponte Sampaio ocurrira un episodio histórico fundamental da edade contemporánea e esa gran derrota da armada, da gran armé napoleónica, por exemplo, ou que se facían ritos de bautismo prenatal, ou, como decía a concelleira, ao pasar pola vía alternativa do Tomeza, pois que descubran, aparte de toda esa riqueza natural, pois que hai un pozo da Moura, que significan esas lendas, que por ali anda o borrachador,
que ese monte que ven á súa dereita ali é o epicentro dun dos cultos máis interesantes no concello e na provincia como de San Cibrán, e que está a 500 metros, e que se fan o camiño como hai que facelo con calma, disfrutando de toda esa riqueza, non costa nada achegarse e descubrir todo un mundo fantástico que ten que ver precisamente co que somos e coa nosa identidade. E se percorren a vila, pois que saiban que detrás do que é o paradigma do capitalismo global, como son estas grandes cadenas de comida rápida, pois ten o paradigma da identidade galega que é o culto aos antepasados, aos difuntos, as ánimas e todo ese mundo maravilloso, a conexión que temos co máis alá. Entón, pasar por aí e non descubrir todo ese relato construído no camiño é unha pena. Así que, por eso agradecemos que haxe esa sensibilidade para pôr o foco nestes contidos que creemos que son importantes e, ademais, creemos que Pontevedra, como concello, con todas as súas parroquias, ten unha riqueza patrimonial increíble. Así que, como temos o boleto premiado, xa depende de nós querer cobralo ou non. E creo que estes proxectos pois axudan a eso. E, bueno, xa non me enrollo máis. Bueno, pois eu comezo tamén agradecendo a Gloria, a Concellería de Promoción Económica e Turismo, a Tino, por suposto, colaborador necesario deste proxecto, entre outros. Eu vou falar un pouco máis da parte dos obxectivos do proxecto e da parte técnica. O proxecto nace e componse con varios obxectivos e premisas converxentes das que tamén falou Rafa, pero como empresa de antropoloxía, cultura e economía social, que tamén é importante, sempre contemplamos necesario, orgullosos diso, pois tamén, a creación de proxectos que atinxan e abrangan ámbitos que valoricen a todos os sectores involucrados, neste caso no proxecto, máis na economía, e que redundan na mellor das economías, que neste caso é a economía local e dun xeito circular. A divulgación cultural tamén das premisas anteriores, reconvertindo a valorización e a recuperación da nosa cultura nun valor económico, por eso está esta concellería. Pero tamén máis aló da estética, nun valor cultural que sexa máis aló da economía. Poder ver un camiño cunha óptica anovada, que era tamén o que lle faltaba neste caso a vila, e mirando con lentes milenarias, porque Pontevedra ten un xeito de esteganografía desta oculta na vila que, como ben dixo Rafa, queremos poñer en valor e porase en valor. Non deixa de ser outro prisma da nosa memoria colectiva. E o terceiro punto é a transferencia de coñecemento. Como tamén dixo el, xa non me estendo ali, pero que os legatarios do patrimonio sexan o que lle conten ao visitante, máis o propio cidadán de Pontevedra, e que esa transferencia exista entre ambas as dúas partes, e non sexa exclusivamente pasar sen coñecer como é a nosa cultura ou marchar sen tela un pouco absorbida incluso. Realmente facer cartos cos coñecementos que xa tiñamos, o cal é bastante rendível. Dito isto, dende a Concellería, a Concelleira decía que efectivamente isto irá subido na web de Visit Pontevedra, pero permite, dende unha técnica de antropoloxía visual, que é o que facemos, este foi un teaser do que é o proxecto, todas estas entrevistas, van subidas a esta web, e iso permite que noutra fase poidasen colocar dispositivos QR de conexión para que calquera cidadán de Pontevedra ou visitante poida facer ese camiño e acceder por las diferentes perspectivas e situarse na visión do vídeo no punto xeográfico concreto, no punto na xeolocalización onde ocurre a historia que contan prácticamente. Co cal, pois esa Capela das Ánimas terá a súa historia a Capela das Ánimas, as Pontes teñen a súa historia, a Cova da Bella, o San Cibrán, esta Pozo da Moura, o Agro de Deus ao final do camiño na parroquia xa de Alba. Todo eso fai que nos situemos no punto concreto, poidamos clicar ese código QR e teñamos a peza a disposición, co cal estamos absorbendo ese relato no punto exacto prácticamente onde ocurriu. Non deixa de ser entón unha transferencia tamén interactiva e bastante interesante, porque toda agora, incluso nas páxinas do camiño, moitas veces falábase no Concello de Pontevedra exclusivamente de Ponte Sampaio, algunha capela no medio, a Virxe Peregrina e pouco máis. O cal, aquí estamos falando de prácticamente uns 18, 20 ítems a relatar, comparado cos 3 que se relataban. O que a transferencia cultural aumenta exponencialmente. Despido de dando as grazas porque, efectivamente, é unha honra poder traballar en proxectos así e para nós, ademais, é necesario porque é o que nos dedicamos, basicamente. Tino, veña.
Moi ben, pois nada, primeiro, moitas gracias á concelleira polo convite, porque, en fin, todo aquilo que sexa do camiño que este relacionado pois, con o Concello e que eu poida colaborar, aquí estou, o mesmo que a Valentín, cando me chamou para participar, pois tampouco non tuve, nin siquiera preguntei, díxeme que tiña que vir e fun, non? Todo que sea do camiño vou. Bueno, é importante porque cando no ano 93 nós empezábamos con este camiño, a verdade é que non sabíamos que íbamos a facer historia, non? Esta é a cuestión, porque no ano 93 non se falaba de nada, non se sabía ni siquiera cal era o camiño, non? Cando nós empezamos. E agora estamos postos en valor do camiño máis aló do que son os 2 ou 3 metros por onde van os peregrinos, senón que queda é unha zona, é un espazo de cultura, un espacio físico, un espacio de patrimonio, e iso vémoslo nos xa traballando en ese tema desde fai tempo, porque aí están as exposicións que agora non podemos facelas por culpa da pandemia, pero que tiñemos o camiño viño, o camiño pan, o camiño a camelia, en fin, todas esas cousas que van en torno ao camiño e que este proxecto pois pon en valor moitas das cousas que estaban aí esquecidas e que todavía hai máis, é dicir, o camiño é moito máis que esos 2 metros, non? Pero tamén é certo, e isto sí que é remarcaro, é que sin o camiño, sin os peregrinos non hai camiño. E isto puxo de manifesto isto. Contábamos este ano que íamos a ter 120.000 peregrinos e non temos ningún. É dicir, que claro, está moi ben, pero se non hai peregrinos, se non veñen os peregrinos, non temos camiño, non? Isto, desde logo, estou moi contento e, ademais, dou os parabéns a esta Origine que fai este proxecto, porque é indagar e traballar en todo eso que hai no camiño que hai que poñer en valor moitas cousas, non? Quedan por aí todavía sin expoñer, e que sempre estamos falando do mesmo, pero é bo que se vai cambiando, e que ademais se empece en Pontevedra, porque nós de sempre dixemos que Pontevedra era a capital do camiño portugués, e sigue sendo a capital do camiño portugués. Por tanto, non me queda máis que dar as gracias ao Concello, o Concello que sempre estivo con nós, é dicir, que sempre estivo co camiño, non en van demoslle a insina de ouro do camiño ao Concello con motivo do 25 aniversario da nosa asociación e da posta en valor do camiño portugués recente, e, por tanto, nada máis que eso, parabéns a todos, e que o camiño siga, e que veñan os peregrinos que van boa falta para que isto vaya para arriba e que podamos ir traballando e facendo cousas que queda moito por facer. Moitas gracias aos traballadores, aos empresarios, e moitas gracias á concelleira, como sempre. Bueno, rematamos, non sei se queredes facer algunha pregunta. Eu si digo que, bueno, dar as gracias de novo a Rafa, a Valentín e a Tino. Si quero decir que Valentín xa se adiantou a algo que estamos a falar, que é un proxecto que, bueno, digamos que complementar todo isto e o camiño que son os códigos QR, que nos parece esencial e que estamos xa a traballar nelo. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Ninguna? Ben, pois eu remato co que acaba de dicir Tino. Pontevedra, capital do camiño portugués. Xa está todo dito. Grazas.